aos datos do Consello Económico Social, porque o informe é moi recente, pero xa dixen na miña intervención que tiñamos datos de APN, é dicir, datos de quen traballa habitualmente coa pobreza e datos do propio INE. Imagino que os datos do IGE serán os datos do INE. E nese sentido, os propios datos do INE, eu dixen na miña intervención, non din que estemos moi ben, din que Galicia é a terceira comunidade autónoma con peores datos para as familias, a terceira comunidade autónoma na que ten peores datos para as familias para poder chegar a fin de mes. E, polo tanto, eu xa dixen que había variación entre o que consideraban risco de pobreza, pero a variación é pequena. Eu non vou entrar nesa cifra, pero entendo que se xa un 15, un 17 ou un 22, a situación é moi mala e foi empeorando nos últimos anos, non? A verdade é que estou un pouco decepcionada pola resposta, porque, aínda que imaginaba que non iban tomar ningún tipo de medida nova no traballo contra a pobreza, porque a única que me deu foi que se creaba, digamos, que se constituía como Dirección Xeral e Inclusión Social, a min que eso sexa unha principal medida me parece bastante preocupante, porque, evidentemente, eso non garante nada para as persoas que están en exclusión social. Xa veremos que traballo vai a facer esa dirección e logo a avaliaremos, pero obviamente eso non é unha medida activa na loita contra a pobreza. Pero incluso pensaba que me iba vostede a relatar as medidas anteriores que sempre anuncian, o ticket eléctrico, o alugueiro social, este tipo de cousas. Realmente non o fixo e a verdade é que entendo pola súa intervención que non van facer nada. Eu tampouco comparto estas outras medidas, non, que se trasladan, porque dicía na miña intervención, entendemos que eso non chega prácticamente a nada. Por exemplo, por poñer un exemplo, o asunto do alugueiro social anunciado para 2016, se collemos o orzamento e o número de persoas que poderían beneficiarse, ao final nos dá que poderían beneficiarse 791 persoas, cando falábamos ao principio que había máis de 600.000 galegos en exclusión, e galegas en exclusión social, e polo tanto son cifras ínfimas. E falábamos ademais do ticket eléctrico, que só dá en torno a 10.000 axudas, é dicir, son parches que non solventan prácticamente nada e que en algúns casos, como no caso dos alugueiros, tardan casi un ano en cursarse, a veces mesmo para denegarse, porque todas as axudas que se están proporcionando dende a Consellería, desgraciadamente, ainda por enriba, teñen silencio negativo. E iso, a verdade, é que é bastante grave para persoas que teñen urxencias inmediatas. Pero, ademais, nese sentido, nos combatimos o modelo de beneficencia e de asistencia. Esta situación ven dada, precisamente, polo deterioro nas condicións laborais e polo paro, que viu incrementado, como xa dixemos noutras ocasións, polas dúas últimas reformas laborais, pero maiormente pola reforma laboral do Partido Popular, que expulsou grande parte das persoas do mercado laboral. Vostede me fala de orzamentos e de que é moi importante a inclusión laboral, pois estará de acordo comigo a que non é de recibo que nos últimos anos o Partido Popular recortase o 51% nas políticas activas de emprego. E claro, de ese expós veñen estes lodos. É dicir, non, esto, a pobreza non xorde porque sí, nin a crise veu porque sí, senón que hai un recorte nas políticas activas de emprego, un recorte no gasto social que diminuiu nos últimos anos ou rematando en 641 millóns de euros, e evidentemente do recorte no gasto social e do recorte nas políticas de emprego e do incremento de leis que facilitan o despedimento, obviamente ven esta situación e temos unha grande porcentaxe de traballadores e traballadoras pobres, sinto repetirme, pero é así, e teño que lembrar que a Risga, o sumo, que aínda non chega, anda en torno aos 13.000 beneficiarios e beneficiarias, co cual é totalmente insuficiente para paliar esta situación. Ou hai un incremento do emprego público e un incremento da creación de emprego por parte da Xunta de Galicia, ou isto, penso, que non vai a resolverse con pequenos parches. Polo tanto, espero que agora aporte algunha medida en positivo. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Solla. Para pechar ese debate...